Pasamos entón á segunda parte que é propostas para o novo período 21-27, o novo cuadro comunitario, estamos no 22, as convocatorias sairán, como vos decía antes, eh, o, 20, o 23, creo que o principio de 23 ou finais de, de 22, convocatorias Interreg, é dicir, POCTEC, o Programa Operativo de Cooperación Transfronteriza que gestiona os fondos Interreg, outra cousa que é o que apuntaba a que temos que tamén buscar eh, novos fondos eh, que como por exemplo, ou novas convocatorias que non te, que non son as estrictamente transfronterizas, xa que non las dan para nós as estrictamente transfronterizas, habrá que ir a outras. Con ese sentido, eh, o reto demográfico ten unha candidatura aí eh Eh, bueno, son pues unha liña que, que van a sacar e outras entidades, supoño que tamén a cal aviso que seguramente teremos a problemática de sempre que unha convocatoria que sale dun Estado facería entender que o tema transfronterizo. A veces que a ECT, por exemplo, temos un problema de que non nos podemos presentar porque non é o cifre portugués eh, que estamos intentando resolver agora. Entón, bueno, son cuestións que, que, que hai que ser sensibles. Chao, Quintana. Eh, Alguns coñecedes e consultora socioeconómica e eh, elaborou os plans estratégicos de turismo da provincia de Lugo, da Reserva de Biosfera de Ariz e do señor de dirección do Centro de Viño da Ribera Sacra. Museo Arabo de Arbo e tamén colaborou con nós na fan trip que organizamos no, no Río Miño, que non das accións do Bixi Río Miño. Eh, Chao vai nos falar da algo que, bueno, do que la considere, pero para introducirla eu, dalgo algo que na, na, cando asinamos a declaración de tui aquí, para a Deputación e a CIN para conformar a ECT eh, xa poñíamos como un dos objetivos eh, estratégicos desa alianza era eh, crear unha marca eh, turística do territorio de entender que temos unha oportunidade donde sempre se viu unha dificultade a oportunidade é que eh, temos unha fronteira que está eh, estruturada ao redor dun fenómeno xeográfico como é o río Miño que era un atractivo natural, paisaxístico e demais, e, e, se realmente entendemos eso como unha oportunidade na liña de dos países un destino, pois eh, poderemos aspirar a posicionarnos no mundo dun xeito moito máis máis, máis, máis grande. Eu sempre, cando falábamos isto, chao, sempre eh, falábamos entre nós, sempre decía sin moito coñecemento, creo que mo inventei, eh o tema de que Madrid empezou a funcionar no turismo quando vendeu o produto de Gran Madrid e cando se deu conta de que a menos de 100 km por pues, tiña tres cidades patrimonio da humanidade como eran Toledo, Segovia e Ávila, non? Entón en nese sentido aquí temos a oportunidade de facer o noso propio Gran Madrid e intentar pois pues, que un turista internacional pois pues, poida ofrecerse un un sitio que un río no que hai pois pues, unha diversidade de cousas e demais. E para iso, bueno, nos, no, no Vise Río Miño creamos unha marca e eh, a continuación, pues, bueno, se lle dou aquí a chava a palabra. Claro, claro, claro. Para que fale. Seré breve. Seré breve, no como xío. <coughs> Perdón. En realidad, máis que como consultora... Bueno, hola a todos e gracias por chamarme. En realidad, máis que como consultora socioeconómica, estou aquí como psicóloga, porque mmm, Para a miña sorpresa, cando a ECT me invitou a traballar como agente de desenvolvemento local, que, son, que é o que son, no? Eh, no tema do desenvolvemento turístico, eh, me din conta que durante moitos anos cometera un error e era non analizar eh, o turismo desde a perspectiva eh, profesional como, como psicóloga que son. Por que digo isto? Porque en realidad unha marca turística que feito de poñer marca e turística xuntos, parece que estamos falando de un logotipo, de un nome. Non é o que é unha marca turística. Unha marca turística, sobre todo e ante todo, é un sentimento. É o sentimento que un territorio é capaz de despertar en alguén que quere visitar ese lugar. Se si non eres capaz de despertar ese sentimento, non eres unha marca turística. Se si eu digo Agora, e es pido por un segundo que sintan algo cando digo estas palabras, me van a entender rápidamente. Si digo Nueva York y pensan en viajar, automáticamente te una idea mental do que é Nueva York e das ganas ou non ganas que teñen de ir alí. Si digo Canarias, xa empezan a sentir o calor do sol nas súas peles e están tumbados en unha hamaca. Eses destinos Fizeron un traballo importantísimo durante moitísimos anos para que esa idea tan simple e tan complexa que é un sentimento quedara gravado na súa memoria. Ese é o gran traballo dunha marca turística. Por desgracia, os seres humanos somos bastante fráxiles para recordar. Oxe, mesmo xeo voxe dar a mala noticia que de todo o que digas, só se van a quedar con catro cousas. É eh, eh, imposible. Podemos, nos podedes contar todo o que queirades, que non temos a capacidade de reter máis que catro ideas. Así que o meu consello, desde ese punto de vista de psicólogo, é seleccionar de ben as catro ideas que queredes contar. Porque senón van a ser os oillentes que nas seleccionen e o millor non son as que vos queredes que seleccionen. Esa é a miña primeira idea fundamental de, da, nos, da miña intervención. Para poder construir unha marca turística, ese é o, primeira, eh, o primeiro objetivo que temos que ter en conta é ser capaces de crear ese sentimento e ter moi claro que a memoria é moi frágil. E seleccionei algúns eh, exemplos para que vexamos eh, como eh, chegar a ser unha marca turística eh, require de unha gran xenerosidade por parte das, dos axentes que se van a implicar e ter claro que menos é máis. Despois xa iremos engadindo cousas, pero primeiro temos que ser alguén. Eh, hai destinos turísticos moi pertos de nós que tardaron 30 anos en convertirse en unha verdadeira marca turística. Esa lentitude e foi un testigo en, no caso que vamos a falar, non é solamente porque os humanos teñamos dificultades para recordar, é porque quenes intentaron transmitir esa marca tardaron moitísimo tempo a entender que isto era así. E todo o mundo quería ter turistas, todo o mundo quería que a última capela, o último orrio, o último camiño do seu concello aparecera en todos os folletos, estivera en todos os sitios. Si esa é a decisión, si ese é o camiño, sinto decirles que nunca van a ter unha marca turística. Bueno, a min xa me coñecen por aquí e non solo ser directa. ¿no? Outra cosa é que, que estén de acordo comigo, pero vivín o proceso de Ribeira Sacra. O proceso de Ribeira Sacra empezou no ano 85, 89, 88. ¿eh? Xa foi a primeira vez que se falou de Ribeira Sacra. Pasaron moitísimos anos. Oxe, Ribeira Sacra é unha marca, pero o é, entre outras cousas, porque entenderon que tiñan que seleccionar ideas fundamentales. Por suposto, eh, cando dicen que non, a marca non é o logotipo, aí teñen o logotipo de Ribeira Sacra, non sei se moitos o conocían, ou... pero si sí conocen a Ribeira Sacra, verdad? e si sí que lles inspira un sentimento. Tampouco sei se serían capaces de pasar o examen de que lle preguntara cales son os concellos que conforman a Ribeira Sacra. Son bastantes. Eh? Por suposto, os turistas que os visitan tampouco saben. Eh, por lo tanto, me vou a repetir bastante nesta intervención porque a miña idea só é unha. Eh, Hai que simplificar. Sin embargo, eh, tamén lle sonará de algo a Toscana. Pero posiblemente se lles preguntara onde está, dirían Italia. Pero onde? Arriba, abaixo, no medio, perto de Roma, lonxe de Roma. Pero tamén se inspira un sentimento. E tamén hai sitios moi importantes dentro da Toscana, como pode ser Florencia ou Pisa, que tamén tuvieron que facer un esforzo de contrición, ¿eh? de non ter que destacar tanto. Ben, isto é o primeiro e o máis importante que hai que facer cando se quere ter unha marca turística. Porse na pel do consumidor. Porque o consumidor, en realidad, o que sabe de Ribera Sacra é o que están vendo aí. Que hai viño, moi bo, por certo, que hai unhos estupendos mosteiros, en algún se pode dormir, outro se podes visitar, unhos teñen unhas vistas fantásticas, e que hai un río, ou dous, ou tres. Cantos ríos hai en Ribera Sacra? A inmensa maioría dos consumidores non saben cantos ríos hai en Ribeira Sacra. Ustedes xa saben que o miño leva a fama e o xil a auga. E vostedes teñen moita sorte de que a Ribeira Sacra lle importe un pito que se o miño ou o xil o que pasa por ali. E despois lle explicarei por qué. Ta Toscana é exactamente igual. Pensen un segundo, que é Toscana? En realidad Toscana é eso. Unha casa illada, verdes prados, viñas. Pero o viño que se bebe ali, é que antigo, é... Eh... Lambrusco. Vale? Entón, sin embargo, a capacidade de atracción que teñen estes dous destinos turísticos é fortísima a día de hoxe. Toscana chegou moito antes porque Italia leva moitos anos dedicándose ao turismo. A Ribera Sacra costoulle moitos cartos e moito tempo, demasiado tempo non foi hasta que creou un consorcio turístico e entendeu que o marketing turístico é cousa de profesionales e non de alcaldes que empezou a despegar. Pero a primeira candidatura europea a Ribeira Sacra, a ser reconocida como Ribeira Sacra, estaba presente e foi no ano 89. Xa ni nos acordamos do que pasaba no 89. Ben, entón, eh, consolidar unha marca bueno aquí ni siquiera hai una marca hai un logotipo non en río miño Pero hai un logotipo moi curioso porque falemos agora do tema miño que sorte teñe. realmente tocoulle a lotería porque non sei si saben que o miño non nace en crecente y antes de chegar aquí pasa por lugo pero lugo entendeu fai algún tempo que ten una muralla única que o baluarte da súa marca. E, polo tanto, o miño para eles non é relevante. Ribeira Sacra, se eu expliquei. De feito, se navega moitísimo mellor polo xil que polo miño. Pero despois pasa Ribeiro. O Ribeiro ainda está peor, porque non saben ainda se queren ser un sitio turístico. E, por fin, chega aquí. Polo tanto, teñen a enorme sorte de ter disponible un dos cinco ríos máis importantes da Península Ibérica á súa disposición. Absolutamente, todas as persoas que pasan pola escola, tanto en Portugal como en España, teñen que aprender que o río Miño é un dos ríos máis importantes de España. Polo tanto, para o mercado nacional, están bastante ben equipaos. Unha vez que pasemos os Pirineos, empezaremos a pensar que se pode facer. Ben, para profundizar en ese sentimento, efectivamente, a ECT o ano pasado organizou dúas viaxes, unha para periodistas e outra para xencias de viaxe. E aí foi realmente donde aprendimos, ou polo menos eu, eh, aprendín eh, que potencial tiña a marca Río Miño. Para consolidar unha marca, como dixen ao inicio, hai que porse na pel do consumidor, pero que cada un de nós somos un consumidor turístico, cada un de nós planificamos unha viaxe en base a un sentimento que nos xenera un sitio onde queremos ir. Por lo tanto, non, non temos que escarbar moito, só temos que pensar en cada un de nós non como alcalde, sino como consumidor. E saber que si vostedes non son capaces de recordar cales son os concellos eh, que conforman a Ribeira Sacra, por que pensan, por que pretenden que os demais os recordemos? Deixo a pregunta aí. Eh, a continuación, difundilos no territorio parece unha contradición, non? Por que vou a difundir no territorio turístico se si todo mundo sabe que, so, que todos nos conocemos? Non, porque o marketing turístico se fai sempre en círculos concéntricos. Primeiro, que te queran e que te respeten os que están máis perto de ti, porque eles xa se encargarán de contar o seguinte círculo que neres. É dicir, non é posible vender un destino se si quenes viven nese destino non están orgullosos de vivir ali e non conocen os recursos que hai. Porque os turistas teñen a mala costumbre de pasear polas rúas e de pararse a preguntar. E se os que pasan pola rúa non son capaces de explicar nin de transmitir a ilusión de ir a un lugar, é imposible. Polo tanto, o primeiro sitio onde hai que explicarlle a xente que isto pretende ser un territorio turístico e de que ten unos valores e que queremos provocar un sentimento nos que veñen é nos de aquí. Despois nos de Vigo e Porto. Despois nos de Lisboa e Madrid é dicir, sempre en círculos concéntricos. Algún me dirá que por aquí xa ven en ingleses, bueno, pois, pues, oi, votar non nos vamos a votar, non? Pero estamos falando de algo serio, estamos falando de futuro, non estamos falando do inmediato, sino do importante. Escoitar os asentes que operan, porque non sei se saben que xa existen empresas turísticas que están explotando este territorio. É dicir, e despois van a ter oportunidade de escoitar a unha delas xa hai persoas que están organizando grupos para vir aquí pues para os que chegan ao Porto de Vigo en, en cruceiros para os que chegan a Santiago do Camiño esa xente ten xa a experiencia real aparte parte do coñecemento, porque para eso son profesionales do que a xente quere ver e do que son pilares fundamentales para convencer a xente de que veña están traballando onde nos, están ao noso redor, están infiltrados xa. Temos que saber quenes son, onde están e sentarnos a escoitar o que teñan que decir, porque teñen moito que decir, do que están facendo mal, do que falta, do que sobra, e eles son os que non lo poden contar, é unha sorte contar con eles. Crear unha alianza público-privada, eu sei que a responsabilidade dos alcaldes e alcaldesas é enorme, que os excede de tal maneira as veces que pensan que poden solucionar a vida de todo o mundo, pero non poden. E sobre todo, eh hai un sector privado sin o cal non van a poder facer absolutamente nada. Hai uns hostaleiros, eh hai unas empresas de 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 actividades É dicir, se esa xente non vai o mesmo paso que vostedes, vostedes nunca van a ter un servicio, un territorio turístico. Porque está ben espertan un sentimento, pero cuidadito con defraudar. Non me contes unha película se despois cando chego teu territorio non teño un bo sitio onde dormir, non teño un bo sitio onde comer e a xente na por encima antipática e non sabe nada do seu territorio. Entón, é moi importante crear esa alianza. Quizás, e aquí eu sei que non é políticamente correcto que vou a decir, porque os alcaldes e as alcaldesas sempre intentan gustarlle a todo o mundo, cousa que, por certo, tamén é imposible, e cando fan cousas facelas para todo o mundo. E en ese café para todos se esquecen de que sempre hai iniciativas privadas que, por distintos motivos, van un paseño por diante dos outros, e que neses nos temos que apoiar e que eses son os que teñen que servir de exemplo para os outros. Porque se si esperamos a ir ao ritmo dos máis lentos, non vamos a chegar nunca. Empregar unha plataforma única. Bueno, eu creo que hoxe en día non hai ninguna dúbida de que todos nos sentamos en internet antes de ir a un sitio. Eu tamén me sentei eh, antes de vir aquí e Prácticamente todos os concellos que entregan que integran este destino teñen unha páxina web municipal e dentro desa de páxina web municipal hai unha outra sección, unha sección que se chama Turismo. Pídolle por favor que non lle dediquen un minuto máis a ese esforzo. Porque, primeiro, non lle interesa a nadie. Segundo, me están creando un problema porque o que quero é entrar en internet e ter rápidamente a información e que non me volvan tola, que isto non é un examen de fin de carreira. E, por certo, el, el que está en el cucuruto del monte de su pueblo, tampouco lo quero ver. Porque temos que empezar a diferenciar entre o que patrimonio histórico e o deber que como gobernantes teñen de mantelo, rehabilitalo, difundilo como algo propio e importante, e o que nos interesos que venimos, os que vimos de fora. Son dúas cousas distintas. Distintas e iguales ao mesmo tempo, porque unha vez que chego a un destino e collo o meu coche e empezo a dar voltas, claro que quero que vex, ver que, que as iglesias están limpas e abertas, claro que quero ver os órios restaurados, claro que quero ver, saber os que son os petos de ánima, pero non vou a ver aquí por eso. Vou a ver por outras cousas. Entón, temos a obligación de facelo, pero non fai falta que lle contemos a todo o mundo. E segundo, eh, os portales turísticos eh, teñen que levarnos de, da, da información máis xenérica a máis concreta. É dicir, non me afoguen. Deixenme que entre por algo que me importa moito e só unha plataforma. Despois desa plataforma irá, irá crecendo e iré profundizando se si a plataforma me permite... E entón acabarei chegando a esa página web tan detallada do seu concello, pero solo se si a mí me importa. Entón, o meu conse humilde consello é que ese esforzo que dedican a esa página web que lle pidan a, a, pues a ECT ou a quen teñan que pedirlle que eses contidos podan ser vertidos en unha página fácil de manexar e que todos teñan acceso, pero que se profesionais os que se encarguen de vender o territorio. Tamén lles pido outro favor. Xa sei que viven a golpe de subvención e que cada vez que sale algo no boletín ou no doga hai que inventar algo. Eh? Mm, pero se si van a facer cousas turísticas e realmente se consigue ter unha marca forte, se si é Río Miño, pois que sea Río Miño, que o que creen colgue deso, que se san xun marcas. Porque o Río Miño pode ser navegable, pode ser camiñable, pode ser eh, destino de pesca, pode ser... Pero o que non pode ser é es que se chame de 50 maneiras. Porque imagínense que os de Coca-Cola cada ano lle chamaran dunha maneira diferente a Coca-Cola. E un año é a Caracola, o outro é o Corocolo, o outro é a Coca-Cola. Imposible consolidar unha marca desa maneira. E, por suposto, e volvendo á da Plataforma Única, por favor, profesionalicen a difusión. Que para iso hai xente que pasa moitos anos na facultade aprendendo marketing digital e o saben facer moitísimo millor porque unha página web de turismo non é solamente un aspecto bonito en unha pantalla. Hai unha cousa que a conforma e que é moi importante que é o contido. E o contido pode ser un ladrillo ou pode ser unha cousa que se lea con facilidade e que se xamena e que nos invite a profundizar pero sinto decirles que a maior parte das, das páxinas de turismo que teñen as súas páxinas web de concellos son ladrillos escritos por académicos non por profesionales do turismo ben <coughs> bueno, espero non ser moi dura <laughs> eh, cando trouxemos aquí tanto a periodistas como a, como a empresas eh, de turismo de, de, tanto de Portugal como de, como, da, bueno, como de España, os levamos nunha viaxe maratoniana e, e mesmo así al, algún alcalde ou alcaldesa pareceulle que do seu concello non lle ensináramos suficiente e foi unha auténtica tortura é moi difícil sacar esta xente de casa eh, por máis de dous ou tres días porque os invitan de moitos sitios unha fan trip é sobre todo unha cosa moi difícil de vender non? E entón, cando remataron as visitas, lle dixemos, bueno, entón, realmente, cales son as nosas ideas diferenciadoras? Cales son as nosas fortalezas? Bueno, o de fronteira eh, sobresale con, con respecto a todo, non? Non hai tantos sitios, é porque é un dos por uno, e o dos por uno nos gusta a todos, non? vou a coñecer dous países en unha sola viaxe e ademais teño pontes que me fan de cremalleira o so, sea, ni siquiera necesito estar en un país un di, unos días e en outro outro, podo ir dando voltas dun lado a outro cando me dé a gana co cual para as axencias de turismo os, axentes operadores, perdón isto era un valor importantísimo non a hora de vender o río por suposto que é importante pero bueno, os ríos hai moitos, eh? O curioso que ten este río é, primeiro, que é unha fronteira e o segundo é que, en realidad, son dos ríos en un. Porque na parte máis alta, de crecente hasta prácticamente tú e un pouco antes, non? Hasta eh, toda a parte de Monsao, Melgaso... É un río moi aventureiro, moi, moi dado aos deportes de aventura e a un perfil moi determinado de, de turista que busca unha cosa moi concreta pero despois se volve un río manso non xa sabemos que iso é es mentira non? que o río é perigoso tamén aí que te pode comer pero desemboca dunha de forma moi amable non en, o Atlántico no Atlántico además no desemboca en cualquier sitio non? entón para eles esa combinación decían que lles permitía digamos atacar a dous perfiles moi distintos non de, de turismo o tema da Lamprea <coughs> ao que hoxe engadería as angulas, sino que quedan poucas. Eh, <coughs> perdón. Ah, ah, sí, gracias. A idea de comerse un bicho prehistórico a nos nos parece moi normal, pero a xente flipa. Eh? Pero flipa moito, ademais. E eh, hai moi poucos sitios no mundo onde se poda comer. Eu non sería das que mataría, con perdón, eh por comer lamprea. Pero sí que hai xente e os teño moi perto na miña casa que son capaces de peregrinar como se si fuera ir a Lourdes, ¿eh? Por comer unha lamprea. Curiosamente, despois de facer esta fan trip, estive en Porto e en unha comida que, bueno, no meu caso de que era, pero había un representante da embaixada inglesa e que me contaba a mí, cando lle dicen que era de Galicia, "Oye, comí un outro día aquí un restaurante de non sei quantos tenedores, unha cousa rarísima que se chama la prea, que ven do miño de para para arriba, e digo, sí, sí, a conozco. E a él lle parecía que era unha cousa pues, que realmente de... O sea, que como comerse un dinosaurio, non? Non hai unha experiencia similar en, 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 en moitos sitios, non? Pero fixade, fixade vos o que nos pasou. Cando estábamos preparando a fan trip, e tiñamos claro que a Lamprea tiña que facer parte deso, de eh, cando organizamos a, para os periodistas, escollemos unha adega, porque era importante tamén o tema do viño, para que foran a visitarla. E dixemos que tiñan que picar algo ali. Cando nos pasaron o, o listado das cousas que llevan a por, eran jamón ibérico, eh, queixos de cabra, eh ensaladas de rúcula sin pero, pero vamos a ver. Que son periodistas que veñen a facer unha reportaxe turística. E tivemos que irnos a comprar a lamprea la esa rica ese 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 embutido, non, de lamprea la tan maravilloso que se fan, que ese si sí me gusta. Eh, yo para que puxeran. Obtendo despois unha das máis altas puntuacións nas ideas diferenciadoras deste territorio. Así é como temos o sector público. Eh? Ainda nos queda moito por traballar aí. Ben, Albariño e Albariño, isto foi la repanocha. O xa, en os dous sitios se falla o mesmo viño e se chama de igual forma. Por suposto, aí empeza a pelexa, se é millor o de galego ou portugués. Non vou a decir que penso eu. Pero é un, é, unha, é un tema de conversación moi ameno nun viaxe como este. Eh? e o viño é unha peza fundamental non? Do, do, do destino e despois o tema das fortalezas que tamén para vostedes é moi normal pero para o resto da humanidade é unha cousa moi curiosa eh, en Ribeira Sacra foron os mosteiros o que se seleccionou e para poder sacar adiante Ribeira Sacra e ese foi un punto de inflexión que foi no ano 90, no, perdón, 2003 eh? desde o 85 foi cando o Estado entendeu que o facía dous paradores turísticos un en Santo Estebo e outro en Monforte ou nunca se iban a ter hoteles de 4 ou 5 estrellas de moito nivel, hotel histórico e entón non había maneira de quitar aquilo para diante bueno, eu le vei unha alegría cando souben que Camiña está pensando en facer un investimento importante no? en unha das fortalezas e, e con un destino hosteleiro. Tamén me chegaron noticias de que Tomiño quere facer un botánico en unha fortaleza. E, eh, Valencia xa, verdad, xa viene con o premio puesto, é dicir, xa é unha fortaleza e ainda por encima un povo. Para eles, eh, o, o, tema das fortalezas que sin despertarlle grandes ilusións a, a nivel arquitectónico, si lle parece unha cosa curiosísima, que hubera unha cremalleira de fortalezas e que cada unha estuvera unha grande, outra pequena, unha dedicada a unha cousa, outra dedicada a outra. Non? Eu creo que non, non, non reflexionamos suficientemente sobre as fortalezas. Me comentaba Lois antes de vir que por que non falaba dos sendeiros. Bueno, non falo dos sendeiros porque eu creo que todavía non existe o, o, o ese anel verde que, que, que prometedes. Non? teñen que pensar que hoxe sendeiros teñen hasta a aldea máis recóndita do mundo mundial xa non podemos competir por sendeiros, temos que competir por eh, sendeiros de longo recorrido, bueno, para iso está Cristina, que, que sabe moito máis que eu desto, eh, o Camino de Santiago, a parte da componente espiritual, funciona moi ben porque é moi largo. ¿Mm? O Anel Verde, e non, quero, non vou a falar máis desto, porque xa digo que hai xente que sabe moito máis que a min, Eh, pero mm, non se trata de que cada un teña un pequeno camiño ou teñen un grande ou se non poden tirar con el que non vale para nada e despois e para rematar o futuro é digital me dixe este teléfono todo o que eu non podo encontrar aquí en menos de 10 minutos non me interesa a mi sí porque son bella pero ao resto do, dos que teñen capacidade para moverse é así entón vou a contar unha cousa que, que, que fora daqui non vamos a poder contar. Cando foi a Fantrim e lle, e lle dixen a ACT que eh, os, as axencias de viaxe, os operadores e os, os periodistas nos pedían encarecidamente que lle dixéramos cal era o Facebook, o Instagram, do destino, para etiquetar todas as reportaxes e todos os comentarios, e, e, e mirei o, o, que me, o, que, o que había, e dixen, non, non, non hai. Elois me entende o que estou dicindo, non? É dicir, se si non é bo, mellor non telo. Si é abrir unha conta en Instagram e que cando alguén se lle acorde subir tres fotos. e eh, despois que pasen seis meses e se ninguén suba nada e que o que se vexa é do 2014, mellor, por favor, den de baixa a conta. E se si non teñen para tempo para facelo, póñanse de acordo e fagan unha. Non nove. Porque despois de 10 minutos buscando o río Miño, dices, como dirían os de Monforte, anda que pandilla de chacuecos. Pero isto que é? É dicir, estou máis despistada que centrada. Entón, non lle, xa me vou, non lle pido que traballen máis, pídolle que traballen menos, pero dunha forma máis profesional e máis coordinada. E moitas gracias pola paciencia. Gracias. gracias. gracias chao. Eh, quedate aquí, se alguén pide pensando unha pregu uh, alguna pregunta, algunha cuestión, que alguna aportación, suxerencia, que queres facer. Eu teño notado aquí, chao, para unha pregunta, se si coñeces... Eh, Porque, claro, si é difícil construir un destino e por de acordo a moita xente, é difícil, supoño que en Rivera Sacra sería difícil, máis difícil é construir un destino e por da corda moita xente de dous países. Entón, non sei se coñeces exemplos de destinos ou marcas transfronteirizas que poidan ser un exemplo a seguir. Eh, sí, pero teñen unha cultura moi distinta a nosa. Sobre todo eh, os países como Letonia, Lituania e eh, por aí, que como sabedes, eh, foron educados en, en disciplina estalinista, eh teñen unha gran capacidade para coordinarse e para porse de acordo e sobre todo comparten moitos parques eh, naturais. Eh, pero bueno, que lo funciona como el como el soviet, sabes? Quiero decir que funciona moi ben. <laughs> Te unha moita disciplina e eh, está moi profesionalizado. Em eh, sí, sí que hai exemplos. Eu non, non, nos coñozo, non coñezo todos, evidentemente. Pero, bueno, eu creo que a ECT ten moito camiño feito. Eh? Non, non creo que sea tanto un problema de, de Portugal e, eh, e Galicia, porque me parece que hai unha relación personal eh, política moi, moi forte de moito tempo, moi traballada. Non? Eu non creo que ese sea o problema. Eh, creo que o problema é que todo que, nin, que ninguén lle di aos, alcaldes e aos concellos que non, non todo o mundo necesita ter unha formación unha oficina de información e turismo que non todo o mundo necesita ter unha página de turismo que non todo... é dicir que hai que apoiar a xente en eso eh? quitarlle unha responsabilidade porque están sobrecargados saturados é imposible que o fagan ben porque non é, nece... que non é necesario ademais é unha pérdida de tempo Eu, eu a me gusta que eu sei que, sei que veixo certas complicacións e certas reticencias, porque no caso do turismo nos ten pasado un pouco como outras cousas. Eu lembro me unha unha reunión pois que ten competencias en turismo, realmente que desenvolve, bueno, a parte da deputación fai cousas, a Xunta fai cousas. Eso é outro problema. Sí. Eso é outra cousa distinta. Problema. Pero tamén te digo unha cousa, que eu penso que eh, as administracións que esas que están por encima te toman máis en serio canto máis definida eh eh concretada e unida está a tua proposta. Pero a administración que está por encima Volvemos ao que falábamos antes. Custa de entender o tema de transfronterizo e custa de pasar esa barreira administrativa, porque va unha conversa co coa Dirección Xeral de Turismo, cando nos falaban dos xe destinos de turismo, e tamén por que non facer un xe destino de transfronteirizo. Uf, es que eso, eso me dá moi sou como teño o sea, nin se nin se reúnen entre o a primeira vez que se reuniran, creo que si non, non sei se si Lois ou Antonio me poden corregir, pero creo que cando foi no Consello Consultivo da ECT que por, por, como é Porto Norte ou de Portugal, como, como é o turismo turismo Porto Norte e turismo de Galicia que, que bueno, que non, non había nin nada sí. que, uh, nos, o ACT, o labor que ten que ter intentar meter a todo mundo non se saco para tirar por aí non? Pois Xa, o que cosas. pasa que eu creo que temos que quitarnos o complexo eu digo a nem el personal casi non? De, que, de, de pretender que nos entenda todo o mundo eu vivo nunha aldea no Cucuruto dun monte E cando intento falar e convencer os meus amigos que viven en cidades que eu vivo mellor que eles, non o consigo. Eu seguirei sendo sempre a paleta e eles os máis listos e os máis viaxados. E entón, teño que desistir, porque é un esforzo inútil. Nade vos entende porque ninguén vive nunha fronteira. E iso non vai a cambiar nunca. E, ademais, non vos teñen que entender. Vos sodes diferentes. Eu creo que o que hai que facer é forza, pero a forza non se pode... Se eu son unha con... conselleira, ou, perdón, unha conselleira, ou unha ministra, me dá igual, e me teño que reunir con todos os que formades o, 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 o destino o que estades facendo é agotarme pero escolle de a facede unha boa presentación e insistir non solamente un mes, un tempo vos acabarán escuitando, es que non queda máis remedio non queda máis remedio porque aparte, de máis fácil para eles é como o que falábamos das páxinas web deixade de facer páxinas web facede unha todos xuntos e boa eh, Ao final, eh os funcionarios que tiñan que encher eso de contido volvan a agradecer moitísimo. Porque eles tamén saben que están perdendo tempo. E mm, eu creo que para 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 pedir a, algo, primeiro hai que ser creíble. E non é que no o de, o de fronteirizos eso non o vai entender nunca nadie. olvidaros eh? Non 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 vos esforcedes en eso, pero o tema de destino, si sí ese o tedes que definir vos e e e cando a xente xa, é como de ir a a Fitur ou a feiras de turismo. Cada concello, cada nos pero Dios meu querido, a que van? Dices que non tedes cartos. Claro que tedes cartos, o que pasa é que os, os, despilfarrades. Bueno, intervención provocadora, eh? así que tedes que falar, veña. Sandro, que ya falar, animademos, veña. Eh, Nos aquí neste territorio temos un artefacto construído que se chama xeodestino que moitos estamos nese xeo destino e que está ademais herenciado pola polo GDR eh, ao que todos pertencemos e que é unha presidenta non do xeo destino pero certo Eu creo que temos que separar dúas cousas, non? É certo que os alcaldes e alcaldesas sempre temos a demanda de que temos que facer turismo e hai que facer turismo. Eu teño discutido moito nesto no plenario municipal e dicindo que Tomiño non é un destino turístico, evidentemente, que para iso temos tú e a guardia, pero sí que podemos beneficiarnos dese turismo, seguramente, pois facendo outras cousas, complementando, etc. E porque eu creo que o turismo efectivamente non se pode facer así como se está facendo por parte das institucións, Eh, diputación, xeo destino, concellos, non sei que, bueno, ao final o turista ven e dice, isto non hai por onde collelo, non sei, non sei ni a que pasen a mirar, non? Ni o que mirar. Entón, eu creo que eh, si é certo que decía que temos esa demanda interna tamén para facer, para que os veciños recoñezan non esas fortalezas e tamén sean portavoces eh, desas fortalezas, etc. E eu creo que, sinceramente, Eh, para eso podemos usar o xeo destino, o sea, un pouco para o, o, o tema interno e para bueno, pues para ter recursos internos, para que os nosos veciños sepan, etc. Agora, eu sempre o, o discutí, non? E, e o xeo destino como marca, o xeo destino Vigo Baixo Miño como marca, eh, é un artefacto que va desde de, vamos, a consultora volvese loca para darlhes que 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 unidade ten iso. Bueno, está facendo, pois pues nada, como a Virgen de Lourdes, un milagro, ¿no? Entón, creo que temos que, sendo conscientes, sendo conscientes de que temos todos estes aparatos para facer turismo, tamén temos que ser un pouco inteligentes e decir, bueno, este témolo pois pues porque sí, porque a Xunta destinou que iba a dividir o territorio en xeo destinos e a nosotros nos tocou esto que non ten unicidade, nin sentido ningún, nin, nin nada polo estilo, non ten nada en común. E logo temos unha marca, non? Eu creo que a mellor os... Digo porque moitos de vós estades neste xeo destino e, e, nos vemos sempre nesa, nesa, tesitura, non? De repente, pois, está Nigrán, está Bayona, está, estamos en outro... Estamos en dúas estructuras diferentes. Entón, bueno, pois ser capaces, chegar a pazos de Borbén, bueno, pois, bueno en fin... Eh, no, non ten sentido ningún. Entón eu eu creo que mm, si sí, temos que ser capaces de de diferenciar eh o que proxectamos hacia fora e o que é unha necesidade a veces interna tamén, bueno, pois pues, de, de dar contido pois pues, aos propios veciños, de facer actividade de de e que eso sirva logo, pero eu creo que hai imaxe de marca potente, sin duda Eu creo que é o, o río Miño, por lo menos aos que aos que estamos aquí, non e aos que estamos arredor do arredor do río. Eu non sei que vos parece porque a verdade é que temos temos tantos instrumentos que ao final o que seramos é confusión, eh. E iso é, é evidente e logo, bueno, pois pues eso. Que sempre nos demandan, que temos que facer turismo, que temos que por que non tenemos unha caseta de información turística en Tomiño? Pero como vamos a ter unha caseta, o sea, virían tres personas ao mes. Non sei, teremos que facer outras cousas que complementen. Non, fa, non podemos facer todos o mismo, igual que Cerveira e nos en Dourocidade, non hacemos nosotros unha cousa e Cerveira exactamente a mesma. temos que facer complementarias, uns unha cousa, outros outras. Esa idea de complementaridade de renunciar, de simplificar, de, de simplificar, creo que é fundamental. Bueno, nada máis. Gracias por ser tan clara, como sempre. Alguén cree comentar algo? Algún comentario? Xose. Vamos por Río Ventureiro. Hola, bo día a todas e a todos. Bo día. Eh, eu coincido muitísimo con o que, que dixo o Chao, con o que acaba de dicir Sandra, e ademais quería incrementar esa intervención con unha idea que ten que ver con que agora mesmo temos en riba da mesa os plans de sustentabilidade de turística. E esa financiación, porque ao final aparece o que decía Chao, aparece publicada unha vía de financiamento e decimos, oh, vamos a para ela non? E, e nos estamos en esa, no GDR, no outro GDR que tamén temos o seu destino, o Condado para Alanda máis Salceda, ese destino constituído e que, e que, e que somos e que somos Río Miño tamén e que estamos traballando tamén coa idea de que o Río Miño ten moito que ver con nosa identidade e, por tanto, como un elemento que nos identifica e, por tanto, que queremos, que queremos traballar con el para poder promocionarnos diante do mundo, elaboramos un, un plan, de, ou estamos no traballo de elaboración dun plan de sustentabilidade turística que ten que ver con casi todo o que se falou hoxe aquí. Con todos esos elementos dos que falaba antes, ¿no? que son os elementos que nos identifican como territorio e que, os, que veñen dende fora, aprecian como valores primordiales do que podemos ofrecer, están... Eh, colocados en ese plan de sustentabilidade turística. Entón eu quero fazer unha reflexión, aproveito, pois se me ocurre agora, eh se si alguén máis está facendo un plan de sustentabilidade turística como estamos nós, pois mm, vayamos a ver se si podemos facelos coincidir en elementos que sean comuns e que poidan colocar ese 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 paraguas dos plans de sustentabilidade turística dentro deste paraguas máis grande que é a marca Río Miño e traballemos con esas equipas que están a punto casi de, de parir, digamos, ese plan e eh, intentemos neste última etapa facelos cadrar e, eh, e eh, por tanto, bueno, colocarnos mellor de cara a este, a este proxecto común. Eu creo que un pouco esa é a vía, non? É dicir, ter unhas líneas xerais nas que todo o mundo este de acordo e que sea como un fondo de armario, no, que dicen los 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 que se dedican a la moda. Es decir, algo que o que recurrides todo, y de una forma todos, de unha forma moi simple, eh cada vez que sale unha subvención, o sea, non no inventar cada vez que sale unha subvención, sino ter e aí creo que a a ese tipo de pode un papel importante, un mo fondo de armario saber porque Eu non quero que ninguén se sinta cando seleccionei aí non o que eu seleccionei, sino o que as axencias seleccionaron como ideas diferenciadoras e importantes á hora de vender o territorio. Isto non quere decir que a catedral de Tui non sea importante ou que o Castro da Gorda, non, non, vamos, es que eso non, non, non hai ninguén que dudarlo, non? Vale? Estamos falando de distintos niveles de de entre outras cousas, o do Castro da Garda, imaginade vos, pois, se si nos venimos a comer un dinosaurio, ainda por encima temos un, un castro eh, prehistórico tamén un lado. ¿no? É dicir, todo se complementa e todo vai unido, pero, pero primeiro temos que salir fora e competir con outros que están moi consolidados. E eu creo que nos contidos, e insistía moito a, a, a Lois Nesto, o turismo ten unha linguaxe que non domino e que non conozco pero si sí sei que hai profesionales que dominan esa linguaxe e que crean o contido que sea fácil de transmitir e de entender ese fondo de armario de, de materiales dos que tirar non, non, non existe neste, neste destino e é moi importante que exista e vos vai a forrar moito traballo Duas ideias, e não chego às quatro que a Chao uh, diz que é possível reter. Duas ideias. Uma, obrigado, Chao. Uh, chao, é assim que se chama? Chao? Na minha casa... Hum, é era difícil <laughs> de pronunciar. Quer, <laughs> queriam que me fora. Na minha casa queriam o, que me fora. O problema fuera. é quando te, queres despedir de, quando te queres despedir dela que lhe dizes, chao, chao. É um papel pus em rosário. Eu fui testigo que... <laughs> não, uh, só queria agradecer a Chao por nos trazer uma mensagem que me parece absolutamente decisiva. Vocês não percebem nada de turismo. Foi isso que nos disse. Vocês não percebem nada de turismo. E é verdade. Nós não percebemos nada de turismo. Portanto, sempre que falamos de turismo, temos que ter ao nosso lado, os alcaldes, os presidentes de Câmara, a ECT Rio Minho, profissionais que saibam do turismo e que saibam pensar estrategicamente o turismo, que saibam, de, saibam definir eh, produtos e, e que saibam depois fazer o seguinte, que é comunicar profissionalmente eh, os produtos que temos no território. E portanto, não sei se a Chal está contratada eh, pela ASCT. Se não está, eh, eu, eh, se fosse presidente da ACT, contratava já. <laughs> meu traballo non, non, non é dicir, moitas gracias por o que xa dixen de ao principio que, que, que eu como xente de desenvolvemento eh, e como psicólogo sí si que me interesa o turismo igual que me interesa os produtos locais e os mercados que é o que máis me dedico agora pero si sí, hai profesionais e ademais simplifican é verdad Eu non quería ser tan, tan dura, pero é, é certo, vos, vostedes non saben nada, pero hai xente que sabe, esa é a boa noticia non teñen que traballar, non se rompan a cabeza. Deixen que outros diseñen os, os, as mensaxes e dedíquense solo a repetir, que é bastante máis fácil que inventar. E gracias. Eh, por unha palabra máis? Si non, a modo de resumen, xa invito a, a, a os seguintes ponentes, a Arturo e a, a Cristina, que vayan preparándose. A modo de despedir, chao tamén, que non comentaches, lembrar que, no, creo que foi eh, no visita ou nos mar, unha das iniciativas que tamén coorganizou Chao, a parte do Fan Trip, que creo que foron bastante interesantes, foi o Congreso, o primeiro Congreso de Turismo, que se celebrou unha guarda, e que eh, participaron dirixido principalmente a empresas. E que era a primeira vez, que a verdad que o resultado ali foi de que as empresas decían a primeira vez que nos reunimos aquí todos, todos facemos algo alrededor do río Miño, e e demandaban máis reunións, logo viu a pandemia e porque incluso tiñamos a idea de repetir o seguinte congreso, non? Tamén aquelas xornadas gastronómicas que se fixeran en Camiña tamén eh sí, moi interesantes. Sí. Eh, un pouco que dixen antes, hai hai moitísimas empre bueno, moitísimas. Hai xa bastante xente traballando no territorio e eh en moitas ocasións os alcaldes e alcaldesas ou os responsables ni siquiera saben é unha cosa curiosa, non? É dicir, como é posible que alguén este vendendo o teu territorio traendo xente, encontrándose con problemas e con cousas boas cada día, e ti, que eres a estrutura responsable, tú non sabes, Cando ás veces nos volvemos tolos para encontrar alguén que, que tome conta de un, de un recurso, un museo, de un no sé qué, que nos organice roteiros por os sitios interesantes do Concello, e resulta que xa existen empresas que o están facendo, non? E, e, nos nos volvemos tolos buscando a xente no municipio que faga ese papel, cando que fácil sería non? chamar a esta xente e dicir xa o estás facendo, bueno, pois pues a ver, vamos a chegar a un acordo económico. Faino, pero faino ben, e máis, e apoyado por nós, non? E me da igual se si eres, non eres da guarda ou non eres de tui ou non eres de tui. Como se si ves de Valencia. O sea, se si eres un bon profesional e me vas a sacar isto pa diante, vamos a traballar xuntos. ¿no? Moi ben. Eh, todo isto... Non sabemos moi pouco e a, e a realidade está aí. Eu gustou-me moito o tema este da Lamprea. Eu creo que simplifica a Lamprea simplifica o que temos que facer. Porque, ainda que ou non, en Madrid moitos restaurantes poñen hai lamprea del río Miño. E en Lisboa, moitos restaurantes tamén poñen hai lamprea del río Miño. É eh? curioso, no O xa que xa hai unha marca aí.